O Executivo sonense apostará decididamente durante este mandato pola construción do tan ansiado parque empresarial. O alcalde Luís Soujo confía en que se dean todos os pasos para que este proxecto sexa unha realidade nestes próximos 4 anos. E se hai interés por estas empresas, porque non poden crecer, pois non podemos deixar marchalas de por todo son. Por eso queremos, é necesario o parque empresarial, e o meu compromiso é que nestes 4 anos, e se pode ser nos 2 primeiros que non sei nos 2 últimos, que o parque empresarial de Porto Son sexa unha realidade, e estamos traballando ao 100% para iso facelo o que che digo. Se pode ser nos 2 primeiros que non sei nos 2 últimos. Realizado o plan de viabilidade e vista a alta demanda de empresas interesadas en facerse con terreos neste parque, o Concello pretende asinar un convenio de colaboración co Instituto Galego da Vivenda e do Solo, que permita poder sacar adiante o plan parcial para o desenvolvemento do polígono. Nós aquí agora en Porto Son é o momento de sacar o parque empresarial adiante. Agora temos demanda. Dos 300 e pico mil metros cuadrados que temos, incluso xa no plan sectorial, además no plan xeral de Porto Son, temos unha reserva de empresarios, emprendedores en Porto Son que queren construir ali chuvas naves, de máis ou menos sobre 50 a 60 mil metros cuadrados. Que queremos facer? Pois queremos levar a cabo plan parcial para desarrollar o que son, bueno, pues as acometidas, onde vai a depuradora e máis o parcelario. E dese parcelario queremos firmar un convenio co Instituto Galego de Vivenda e Solo. Máis ou menos o coste que ten facer ese plan parcial é sobre 150.000 euros. Entón, o que queremos facer é firmar un convenio en compensación o IGOS que daríase con unhas parcelas, vale, para despois pues, as venderían ou nos as recompraríamos máis adiante, pero ese é o tipo de convenio que queremos firmar con eles para desarrollar este parque empresarial. Ademais que temos un estudio económico que fixémonos aquí en Porto do Son, que máis ou menos o precio andaría polos 50 euros metro cuadrado, que é o que queremos, que non pasara de 50, porque claro, se o pose un precio moi caro, pois o empresario non che vai comprar suelo, porque claro, despois ainda hai que facer unha nave, non?